A tradición miniaturista compostelá ten os seus principais expoñentes na época medieval, baixo o arcebispado de Diego Xelmírez. Destaca polo seu amplo recoñecemento internacional o Códice Calixtino, do século XII, libro referencial do mundo xacobeo. Inclúe coñecidas miniaturas como o Soño de Carlomagno e iniciais ricamente ornamentadas como a C de Calixtus, retratado dentro da propia letra. Tamén do século XII é o Tombo A, cos seus famosos retratos de reis, desde Afonso II a Afonso X, ademais de algúns de condes e infantas, debido á súa función de cartulario que recolle as doazóns da monarquía hispánica á catedral. Posterior, do século XV, é o Breviario de Miranda, cuxa promoción se atribúe ao arcebispo Rodrigo de Luna. Recolle o culto compostelán da época e presenta unha rica decoración baseada en iniciais ornamentadas e unha exuberante decoración nas marxes, a base de motivos vexetais e animais. De época moderna consérvanse a Real Executoria de Felipe II, asignada a Granada a finais do século XVI en defensa do voto de Santiago, e a Real Executoria de Felipe III, atribuída a Alonso Rodríguez, na que destaca un Santiago Miles Christi que viste unha armadura que lembra a do propio Felipe III, no famoso retrato realizado por Juan Pantoja de la Cruz. Como último exemplo, destaca o cantoral do Chantre Andrés de Gondar, do século XVIII, pertencente á colección de cantorais da catedral e que se empregaba para a liturxia da aparición do apóstolo na batalla de Clavijo. Todas estas xoias custódianse no arquivo da Catedral de Santiago, un dos principais centros arquivísticos europeos.